Moi boas, influentes, benvidas e benvidos a un novo vídeo nesta canle. No día de hoxe imos estar repasando a figura de Francisco de Goya e as súas principais obras. Ímonos centrar, por mor de tempo, xa que é un vídeo de repaso, nas obras que nos entran nas PAU, polo menos no temario do ano 2025, pero, bueno, tamén tenes algunhas ligazóns e referencias a obras que non están dentro deste temario, xa que é un autor, como sabemos, moi prolífico e cuxas obras non se reducen ás que temos que estudar para a proba da selectividade. Ben, antes de comezar, lembrarvos que na descripción deste video ides a ter acceso a este Geniali que vamos estar utilizando, así como a todos eses recursos que están no mesmo. Entón, vos emplazo a acceder ao Geniali pola vosa conta e clicar nos diferentes recursos que temos, xa que hai videos, explicacións máis en detalle e referencias que nos axudan a comprender o contexto histórico e artístico deste autor tan relevante. Ben, como sabemos, é unha figura da segunda metade do século XVIII e principios do século XIX. Por tanto, aínda que o esteamos estudando en Historia da Arte, tamén nos sirve para repasar o que sucedeu en Historia de España neste momento. De feito, pídevos que para levar mellor este repaso vos lembredes ou saquedes os apuntes de Historia de España deste período, xa que, como decía, nos axuda a entender a trayectoria artística deste pintor. Este pintor empeza dende unha óptica máis costumbrista, banal, e acaba cunha pintura moito máis escura que denuncia socialmente o que sucede no país e que sirve de precursor ás tan relevantes vanguardas que veremos aparecer a finais do século XIX e principios do século XX, é dicir, Goya, para moitos historiadores da arte, é unha figura que xa marca o inicio do arte contemporáneo. E por iso é tan relevante non só a nivel de historia de arte en España, senón a nivel de historia de arte mundial. É unha figura que ten moito renombre non só no noso país, senón tamén fora deste. E por iso é tan relevante que estudemos a súa trayectoria. Ben, para repasar un pouco o seu estilo, este é de moito interese, xa que mestura diferentes influencias. Temos dende un estilo inicial máis barroco, con influencias rococós, que vai dando paso a un estilo romántico, neoclasicista, e que finalmente, como decía agora hai nada, xa vemos trazos do expresionismo alemán, incluso. É dicir, xa o que poderíamos entender como un estilo vanguardista. Canto á súa paleta, a diferencia de autores como Velázquez, que seguro que vos lembrades, que era un autor cuxa paleta se iba aclarando, dende un tenebrismo ata xa utilizar cores máis brillantes, no caso de Goya vai a suceder ao revés. É dicir, ao principio da súa trayectoria, imos a ter temas costumbristas tratados con pinturas e cores brillantes, claras, que dan a ver moita luz e pouco a pouco imos ver como esa paleta se vai ir escurecendo con tonos moito máis escuros e que, en xeral, o que están dándonos a ver é unha visión moito máis pesimista da vida, tamén debido á situación social e política de España. Non podemos esquecer que Goya era unha persoa con ideas ilustradas e que viviu todo o proceso no que en España empezou a ilustración, despois invadiron os franceses o noso país, logo os franceses marcharon e regresou o absolutismo con Fernando VII. Aquí Goya empeza a ter un gran pesimismo con respecto á visión que ten da situación política e social de España. Isto imos a ver na súa obra, entón compre telo en conta. Tamén vemos aquí en pantalla o seu gusto pola realidade. É dicir, mentres que moitos pintores da súa época se centraban en temas máis barrocos, por tanto, pues, costumbristas, banales, o que vemos na súa obra é que empeza a denunciar a través das súas pinturas o que sucede a nivel social. E isto, aínda que hoxe en día sexa algo bastante común e que teñamos moi normalizado, nese momento non o era.
E por iso tamén podemos decir que Goya foi precursor da pintura de guerra e de temas onde os personaxes son xa colectivos, é dicir, o pobo. Os temas relixiosos sí que están presentes na súa obra, pero a principios da súa traxectoria. Ben, como isto é un repaso, non nos imos a meter no resto de recursos que temos en pantalla, pero para que saibades, temos aquí un breve resumo dos seus primeiros anos. É un pintor que nace en Aragón, pero que rapidamente se muda a Madrid, onde remata sendo pintor da corte. E tamén tendes un enlace aquí onde podes ver en paralelo o contexto histórico de España, cos cambios políticos que van sucedendo e os diferentes monarcas que imos tendo, comparado coa biografía de Goya. E isto pode servirvos moito para ter unha imaxe clara de como influen eses cambios sociais e políticos na vida e obra de Goya. E, bueno, finalmente aquí tendes un cuadro co contexto histórico para repasar un pouco esos conceptos dos que falábamos que influen fortemente na obra do artista. Agora xa sí que sí, imos a centrarnos nas obras que nos entran nas PAU e no seu repaso. Ben, primeiramente, temos unha obra claramente barroca, con influencias de rococó, que planta unha imaxe costumbrista. Tendes aquí a análise compositiva. Esta obra chamase O Quitasol e, como vemos, aquí podedes ver a análise da obra, das personaxes, das cores e dos seus puntos de tensión. Se queredes ver as líneas que podemos identificar, as temos aquí na pantalla. Evidentemente, a figura central deste cadro é a rapaza. Sí? E todas as líneas confluen hacia ela. Esta obra foi pintada para ser un cartón para tapiz. Nesta época de Goya, el dedicábase a facer cartones para tapices, algunos dos cales foron levados ao Palacio Real para decorar as paredes do monarca de España. Pasando xa a súa seguinte etapa, cando xa era pintor da corte, temos aquí o retrato da familia de Carlos IV. Non sei se vos lembrades, pero este cuadro pode trazar moitas similitudes, así como diferencias, con Las Meninas de Velázquez. Vemos, por exemplo, o autorretrato do pintor, como sucede na obra de Velázquez, é dicir, aquí está Goya, temos dous cuadros tamén no fondo, e, pois, evidentemente, é un retrato da familia real. Sí que é certo, e como podemos ver aquí na análise das personaxes da obra, que o relevante desta pintura non é o monarca en sí, é dicir, poderíamos dicir que o centro da obra non está no Carlos IV, senón que está na súa muller, na reina María Luisa. Isto débese a que se dicía que quen realmente movía os fíos da monarquía era ela. Un pouco que está facendo Goya a través desta obra reflectirnos a visión que el tiña desa monarquía e de como funcionaba. Podemos dicir que a nivel compositivo é certamente moito máis interesante de analizar Las Meninas que esta obra. Esta obra podemos entendela como incluso atiborrada, saturada por tantos personaxes e tan pouca profundidade. Aquí, como ocorría na obra anterior, tendes un análise máis pormenorizado desta que vos pode axudarvos a repasar, vale? Para as PAU ou para entender a obra máis en xeral. E tedes tamén aquí un breve contexto de cando esta obra foi realizada, que, como decía, foi de cando Goya era pintor da corte e, por tanto, facía retratos non só da familia real, senón tamén de diferentes nobles, de jovellanos, por exemplo, que seguro que vos suena de Historia de España, e de moitas outras figuras moi relevantes a nivel histórico. Ben, agora imos a trazar unha línea e vamos a pasar a parte da obra de Goya posterior á invasión napoleónica de España. Ben, temos aquí, por tanto, dúas obras. A Carga dos Mamelucos, ou o 2 de maio de 1808, e a obra posterior, que é o 3 de maio, ou os fusilamentos do 3 de maio. Ben, ambas obras deben entenderse en conxunto porque foron elaboradas en 1814, é dicir, despois de que os franceses abandonaran España. Isto foi por medo do artista a unha censura ou represión por parte do exército francés e representan dous momentos clave nesta invasión napoleónica da cidade de Madrid.
Por unha banda, un primeiro momento que foi cando o pueblo madrileño sublevouse contra esta invasión, e un segundo momento que viría a exemplificar a represión que exerceu o exército francés ante estes sublevados. Na primeira das obras vemos xa un estilo moito máis romántico, cunha pincelada forte, solta, vigorosa, rápida, cuxa violencia é innegable. É dicir, a violencia da obra non ven dada solo pola temática, senón tamén por como está elaborada, é dicir, pola forma da mesma. Tendes aquí en pantalla, onde pon máis, unha foto da cúpula basílica do Palacio Real de Madrid, porque é o que nos axuda a ubicar espacialmente esta pintura, que non está moi clara onde se ubica, pero isto nos pode dar unha pista. Está nunha das rúas céntricas de Madrid. E, bueno, o que nos está reflectindo aquí o artista é, pois, esta carga destes soldados chamados mamelucos, que eran uns soldados exipcios coñecidos pola súa crueldade do exército francés ante a sublevación do pobo madrileño. Ben, pasando á obra que o complementa, esta represión deste movimento sublevado, poderíamos entender aquí, como decía ao principio do vídeo, unha certa pintura de guerra. É dicir, quen protagoniza esta pintura é un colectivo, o pobo español, o pobo madrileño concretamente, e está humanizado, sobre todo nesta figura que ten a camisa blanca, que pode ser un rasgo de inocencia, frente ao exército francés, que é quen está reprimindo con violencia a este pobo, que está completamente despersonalizado, xa que non lles vemos as caras. Ben, aquí vemos, así como na obra anterior, unha reducción da gama cromática do artista, xa que non hai moitos cores claros. Vemos ogre, negro, branco, vermello, sobre todo. Aquí tendes un enlace que vos levará a un análise máis pormenorizado da obra. Bueno, finalmente, con respecto a esta pintura, resaltar esta de Picasso, que é bastante posterior, esta dos anos 60, que é da Guerra de Corea, que, pois, evidentemente está influída por esta de Goya. E aquí podemos ver, pois, o que falábamos ao principio do vídeo, que é esta relevancia do pintor no arte contemporáneo, vale? E en artistas como Picasso. Ben, para rematar, imos a falar das pinturas negras de Goya. Nas Pau, concretamente, só vos centra Saturno devorando o seu fillo, que sería esta, e que, coas que vimos anteriormente, completaría este temario da selectividade do ano 2025, pero compre ter en conta que son un conxunto de 14 pinturas realizadas polo pintor unha vez Fernando VII xa estaba no trono, el xa non era pintor da corte, nas paredes da súa casa coñecida como a Quinta do Xordo. Nesta pintura en particular, Saturno devorando o seu fillo, vemos como Goya representa este mito que xa coñecemos por autores como Rembrandt, que o representaron de outra maneira, tedes a ligazón aquí no Geniali, e o que destaca é a oscuridade, a violencia, novamente, desta pintura, desta representación dun mito, que non é nova a súa representación, pero sí que é novedoso é a maneira de facelo, non a forma. Como podemos ver no resto de pinturas negras, que aquí tendes algúns outros exemplos, pois chama atención esa oscuridade e os temas esotéricos, como podemos ver aquí en El Aquelarre, con estas caras desfiguradas das persoaxes, misticismo e, pois, en xeral, unha visión pesimista da vida, como veíamos con anterioridade. Aquí no Geniali, para non explañarnos moito neste vídeo, tendes un extracto dunha película que se fixo sobre Goya moi interesante e que reflicte de maneira bastante fiel este estado mental no que se atopaba Goya nos últimos anos. Como sabemos, o artista sufría dunha xordera cuxas causas non estaban moi claras. Se pensa que era debido a unha enfermidade
neurolóxica, que tamén lle daba, pois, ademais de xordera, moitas dores de cabeza e que, sin dúbida algunha, ademais deses cambios sociais e históricos, tamén afectou a súa versión pesimista da vida e, por tanto, a súa escuridade nas últimas obras. E, finalmente, tamén destacar a Leitera de Burdeos, que tendes aquí referenciada, que sería a súa última obra. Goya non morreu en España, senón que morreu na cidade francesa de Burdeos, a cal se exiliou ao final da súa vida, posto que nela habitaban amigos seus, artistas, ilustrados, e esta obra é relevante porque podemos ver nela unha volta a un tema máis costumbrista, máis optimista, que pode reflexarnos un pouco o estado, o espírito no que estaba o artista fora de España. É dicir, en España non está nada satisfeito, nada acorde co que está sucedendo a nivel político, mentres que en Francia, rodeado de artistas con ideas tamén ilustradas, pois estaba máis a gusto. Nada, no Geniali tendes máis recursos, un repaso final sobre o artista que espero vos sirvan para preparar moi ben as PAU e seguir coa exploración desta figura tan relevante que é Francisco de Goya. Sen máis, despídome e agardo que vos vaya moi ben e vémonos no seguinte vídeo.